gracias por asistir a este acto festivo. Aparte da festa que celebramos na nosa vila, pois eu sempre digo que presentar un libro é un motivo de festa, de alegría, porque, bueno, é dar a benvida a unha nova obra literaria, unha nova aventura, nunca mellor dito, neste caso, e falando, bueno, pues de Xerardo, socio, colaborador da nosa revista Alameda, e bueno, e agora metido a viaxeiro, non? Cronista das súas viaxes. A primeira aventura foi en Cuba, onde botou 30 anos, 30 días, viaxe á última revolución, que saiu no 14. Despois, cambiou, agora voume a África. É o país en fronteiras, 30 días a través de Senegal, que foi no 18. E volveu outra vez a América, en este caso é o libro que se presenta aquí, que é Nas terras vermellas do Brasil, é dicir, o mundo en este caso, Cuba sería o castellano parlante, o outro francés, non, normalmente en Senegal é o francés, e aquí foi o portugués. O Brasil é un país moi desigual, hai unhas grandes diferencias. Digamos que é o campeón mundial da desigualdade, sendo o primeiro, o segundo, o terceiro e o cuarto produtor do mundo de moitos produtos. Por exemplo, o primeiro produtor do mundo de carne. Tanta carne produce que o Brasil é o país do mundo con máis reses, depois da India. E tantas reses hai que, gracias a eso, por culpa de eso, estáse deforestando a Amazonia. Según Greenpeace, un 70% dos gases de efecto invernadeiro prodúcese como consecuencia da deforestación da Amazonia, porque Brasil é o primeiro país do mundo que produce gases invernadoiro non por a combustión de fósiles, de gas, de petróleo, non, senón por o consumo de carne.